aquí por vernos, graciña de polo pague. Se vides aquí por vernos, graciña de polo pague. Se vides por outra cousa, e hasta de los zapatos en valle. O caldo e o patrigo, o cea e o xatar, ben matido e ben portado, xa me poden murmurar. Xa me poden murmurar, xa me poden murmurar. Se murmuran que murmuren, fame non me pasar. Ben, durante o concerto vai haber varias sorpresas. Agora ven unha delas, unha boa noticia, vamos tocar un tema sin gaita. Pero neste caso é unha noticia, boa noticia a medias, sempre o decimos, para que nadie se faga ilusións, porque en vez da gaita se vai tocar a pandereta, o cual pues tampouco ganamos moito. Mas que porque a pandereta ainda está en estudio se se considera instrumento de musical ou non, está aí en debate os científicos. Sobre todo nas mans de Suso, Suso rompe a media e non chega a un acordo. Vamos tocarnos este tema que é o noso tema maldito, todos os grandes grupos do rock and roll teñen temas malditos. Este é o noso tema maldito, chamase Branco, e a primeira vez que o tocamos quedámonos en branco, literalmente no medio do tema, tuvemos que parar e volver a empezar, e dende ese día, xa falamos con Iker Jiménez, esta cousa en estudio, pero non damos atopado a solución, entón, pois, bueno, cada vez que tocamos nos entra así un certo terror, e máis, estuvemos intentando retirala do repertorio, pero imprimimos as follas e sempre aparece. Entón, pois, bueno, vamos a intentar unha vez máis, esperamos a vosa comprensión no caso de que ocurra algunha desfeita. Branco. Can, colegio, can.
No, disculpen. Claro, claro.